A imaxe chega dende, neste caso, o Concello de Cerdedo, pero lindando xa con a estrada, e é que estamos falando de un atropello, parece que intencionado, en un cabalo. É a segunda vez en 15 días que sucede esta situación e crea indignación na Asociación da Rapa das Bestas de Sabucedo. Na mañá do sábado achegábamos ata ali para coller estas imaxes e tamén a testemunha dos propios responsables da asociación que estaban precisamente para retirar o cabalo que posteriormente non quedaba outra forma que sería sacrificado. Lembrolles que as imaxes son duras e, polo tanto, aquelas persoas que poidan, de alguma maneira, sentirse mal ou feridas na súa sensibilidade, neste momento, mellor que non sigan vendo a televisión, alo menos durante un par de minutos. Atopámonos xa no Concello de Cerdedo, relativamente cerca de Sabucedo, e con nos está Santi, un dos aloitadores e membro da Asociación da Rapa das Bestas de Sabucedo. Estamos no lugar onde aparecía esta besta na que, en principio, e a segunda vez, pois, a situación está moi complicada e os aloitadores creen, ao menos, que se trata de algo intencionado. Santi. Sí, máis que nada porque xa ven sucedendo dous viernes, a noite dos dous viernes consecutivos, e da mesma maneira. Os animais aparecen na carretera tirados, un 50 metros máis para arriba e outro máis para baixo, e as dúas coas pernas rotas, tiradas na carretera e sin denuncia ninguna. Nós pensamos que é intencionado, porque un turismo normal, ademais de que tería que haber cristales e farían a denuncia, posto que terían que pagar o arreglo, estes dous casos non hai denuncia ninguna. Pensamos que pode ser calquer todoterreno que teña unha boa defensa e lle faga dano aos animais e non fagan denuncia. En todo caso, o que si é verdade é que hai marcas pola estrada, agora mesmo non se ven fácil, pois xa choveu, pero había marcas xa esta mesma mañá. Sí, esta mesma mañá veu Seprona e reconoceu que había marcas na carretera de frenada, polo que por eso pensamos que ten que ser dun coche. Tamén as houbo no anterior siniestro, que foi hai unha semana, e foi da mesma maneira, había marcas na carretera onde estaban xustos animais tirados. Vos coñecedes a case toda a xente desta zona, ou a moita xente desta zona, sabedes de alguén que poida decirvos algo, ou alo menos, o porqué? A xente non se quere meter nesas historias. Se alguén ve algo e se leva con xente de Sabucedo, a mellor pode comentar algo, pero tamén, como podes ver, non é cerca das casas, sempre é 200 metros máis para baixo, nunca o fan cerca das casas, como non é unha carretera moi transitada por xente, pois a xente ou non ve nada ou non quere decir nada. Xa unha última cousa, evidentemente, tal como está a besta, o único que queda xa é sacrificala. Sí, máis que nada porque para que ela non sufra, non hai solución ninguna. Ten as patas de atrás rotas, está despelexada nas patas, no lombo, e o único que podemos é